O meu nome é Magnus Tertius. Pertenezo á Asociación Lucus Equites. Atopámonos no Museo Porta Miñá. Eu pertenezco a unha legión romana que participou nas batallas contra os cántabros e os astures nos anos 28 ou 25 a.C. e como lexionario recibíamos a nosa paga con esta moeda que hoxe presentamos, conocida popularmente como caetra, polo debuxo que levaba no seu reverso, que é representativo dos povos galaicos. Acordádevos, xa só queda un día para o Ar de Lucus.